A Semana Santa de Paradela en Meis afronta a edición deste ano con cambios importantes. O máis evidente, a persoa que representará a Xesucristo durante as escenificacións ao vivo. Un papel que asumirá Daniel Castro, veciño do municipio de tan só 20 anos, pero que leva dende neno colaborando. El collerá o testemunho de Marcos Roma, que interpretou a Cristo entre 2014 e 2023. Non aparecía por ningunha parte para facer de Xesús, e pois dixeronme, vaite ti, vemoste de Xesús, e pois Sí, eu xa participei, fun de anxo de pequeno, fun de pobo e de soldado. Tamén renovación na dirección das escenas que pasa de Fátima Rey a Fernando Ubiña. Hai tamén un cambio na programación, prescindindo da escena das bodas de Caná, representada únicamente o ano pasado. A todo isto hai que engadir a implicación de prácticamente toda a veciñanza da zona para sacar adiante todos os actos. Teño que, en primeiro lugar, agradecer a todos os veciños e veciñas, tanto da parroquia de Paradela como do Concello e de fora do Concello, que de forma totalmente altruísta están a traballar, e me consta que ademais arreo estas últimas semanas ensaiando ata 3 días á semana, seguramente que algo máis, para sacar a Semana Santa adiante. O Concello de Meis financia todos os actos dun evento declarado de interese turístico galego. A alcaldesa fai un chamamento aos milleiros de persoas que adoitan acudir á cita a que participen tamén este ano. Eu quero convidar a todas as persoas que sabemos que ano tras ano están agardando polo programa da Semana Santa de Paradela para que nos visiten. Agardemos que o tempo nos acompañe como estes últimos anos. Na representación ao vivo participarán ao redor dun 100 de persoas. O domingo de Ramos farán a escenificación da entrada triunfal de Xesús en Xerusalén. O Xoves Santo recrearán a última cea e o Venres Santo as derradeiras horas de vida de Xesús. A última escenificación celebrarase o domingo de Pascua coa resurrección de Xesús.